aprobar o Real Decreto do 3+2, modificando a ordenación das ensinanzas universitarias coa posición de toda a comunidade universitaria, da Conferencia de Reitores e de todos os partidos e forzas sindicais, sen dar un debate político nin social nun tema que trastorna de xeito radical a universidade. Faise tamén sen unha avaliación de implantación da aplicación do proceso de Bolonia, cunha clara vontade de degradar as titulacións e reducir a calidade das universidades públicas. Siga Ensino valoramos moi positivamente esta xornada de folga nas universidades galegas, na medida pois que houve unha resposta contundente e total, foi un éxito rotundo e así tamén deron conta as propias manifestacións que se celebraron nas 7 cidades galegas e tamén outras localidades que o estudantado pois, convocou, como é sabido, estendeu esta folga tamén ao ensino non universitario. Nos últimos anos suprimíronse 350 profesores, perto do 8% dos cadros de persoal da universidade, 89 millóns de euros son menos os que ten neste momento as universidades galegas que hai 5 anos, 1.200 investigadores menos e tamén perto de 6.000 alumnos e alumnas menos. Coa nova proposta de 3+2, como decíamos antes, o que pretende o goberno central, avalado neste caso tamén polo goberno galego, é que realmente desvalorizar os estudios universitarios, xa que van ser de 3 anos na maioría dos graus, porque o alumnado non vai poder facer fronte, costear un maestrado, e, polo tanto, estamos, de alguma maneira, nivelando os ensinos universitarios con o ensino de formación profesional. Nos non imos parar de combatir esta política, que como dicía antes, é unha política que abrangue a todo o conxunto de educación, a todos os niveles educativos, no cal o Partido Popular pois, tuvo e ten neste momento como prioridade destruir pois, eso, o dereito a un ensino público universal para todos e todas os ciudadanos en galegos e galegas. Non ao decreto do 3+2. Non aos recortes en educación e investigación. Non á privatización do ensino universitario. Non á precariedade laboral. Por unha equiparación das taxas de grau e mestrado. Por unha política de bolsas que incremente o número e contía e garantan o acceso real ao ensino público superior. Por un sistema universitario galego cun financiamento estrutural estável e suficiente. Por unha política de dotación de persoal que permita a renovación e garanta o mantemento das titulacións e impulso da I+D. As universidades galegas polo ensino público para todas e todos, contra os recortes e por unha sociedade máis formada e cunha investigación de calidade.